E daquela lembrei a Castelao. Non emana do pasado nin se albisca no porvir, non é serva do tempo, é a eternidade. E aquí, vectores. Como facemos para quedar na eternidade que nos dicía Castelao? Non ser servas do tempo. E aí eu creo que en Anagnórise ideas contradictorias, pero da mesma intensidade. Agora, o tempo que xa pasou tira. E o futuro tira. E tiran ca mesma intensidade. Mecánica física. Dous vectores opostos, pasado e futuro. De igual módulo, anulan o desprazamento lineal. Pero non anulan a enerxía. Crean unha tensión absoluta. Aí o tes. O pasado e o futuro, cando tiran en ideas, como di aquí, como escribe María Vitoria Moreno, da mesma intensidade, si, non permiten ser servas nin do pasado, nin do futuro, nin quedar nesa morriña, nesa nostalgia, nin estar na ansiedade polo porvir. Aí non é serva do tempo, aí é a eternidade. E isto tamén se pode explicar desde a filosofía da saudade, según eu, que son que non estou explicando, así.